Moi boas, mister, unha nova rolda de prensa, se facía tempo que non facíamos unha. Nada, falamos un pouco para analizar o que foi a pretemporada do club, con todos estes encontros onde houve tamén moita máxima exigencia con equipos de segunda ref. Quero que me analices un pouco, antes da pretemporada, o mercado de fichaxes, se foi a todo o teu gusto. Boas tardes. Bueno, un placer volver a estar aquí de novo esta tempada. O mercado de fichaxes, bueno, pois foi un pouco loco. Esa realidade non foi como esperábamos, porque empezamos en xuno con moitos problemas con as fichas sub-23, porque pasaban os xogadores que eran sub-23 nos pasaban, logo Gamarra, que seguía sendo sub-23, era un dos xogadores que se nos iban, só nos quedaban Hugo e Sergio Prieto. Entonces, bueno, focalizámonos moito no mercado sub-23. Eu creo que fixemos un moi bo traballo, trouxemos a Delgado e a Padín, que eran dos mellores xogadores sub-23 que había na terceira división, que podían estar disponibles. Ademais, Delgado, que ten 20 anos, ainda lle quedan 2 ou 3 anos máis de sub-23. Bueno, por esa parte contento. Despois logramos traer a Pedrosa, que é un dos mellores noves da categoría, se non era o mellor da tempada pasada, pois fenomenal. Tuvemos o percance de a baixa de Elías e de Juanín por motivos laborales, entón aí sí que, bueno, claro, te colle un pouco co pé cambiado, primeira semana de agosto, hai que ir a volver ao mercado, moitos xogadores que renunciamos a eles que querían vir para aquí, porque a realidade é que o clube fixe unha tempada histórica o ano pasado e moitísima xente se ofreceu, pero non tiñamos ese hueco para xogadores que foran maiores de 23 anos. E despois, cando volvimos ao mercado, a realidade é que esos xogadores estaban firmados en outros equipos, non tiñamos moito marxen, xa tiñamos que ir a máis xogadores de fora, xogadores que, bueno, eso repercute en hacer un análisis moi exhaustivo, porque, claro, son xente que non coñeces, hai que ver moitos partidos deles, bueno, estamos moi contentos, viñeron Ian máis Gerard, que veñen a sumar, veñen moi ilusionados. Entonces, bueno, esperemos que... Me gustaría metelos máis adestramentos antes do inicio da Liga, pero é o que hai. Xa, quero que me fales un pouco das novas incorporacións, porque ao final as incorporacións que fixeronse a principio de pretempada son xogadores que ao final xa se viron durante o ano pasado, que pasaron por aquí por o novo municipal, ou que a xente pudo ver cando se desplazaban a ditos campos. Pero xogadores como Ian e Gerard, que ao final non quite que son incógnitas, si que é certo que teñen un gran badaxe na súa carreira, un chegou a ser hasta capitán do Xuvenil B do Atlético de Madrid. Fálanos un pouco, como definirías eses dous xogadores? Bueno, son xogadores de desborde, de gol, de xogadores de ataque. O ano pasado faltámonos moita velocidade, era algo que estábamos demandando. Entonces, bueno, ahora con Hugo, con Delgado, con Gerard e con Ian, pois ganamos moita velocidade, temos xente do banquillo que pode cambiar partidos, xente que ten un pa un, sabemos que na terceira é moi igualada, pero nos últimos 20-25 minutos os partidos se abren, a xente xa non ten tantas pernas como poden haber en segunda ref, e ter ese tipo de xogadores é moi bo. Ligado á pregunta de antes, o problema que temos é que, bueno, firmamos a moita xente moi xoven. Ao fin e ao cabo son xogadores que non son sub-23, que salvo Padín, que ten 22 anos, o resto teñen 19, 20 anos, son apostas, son xente que bueno, que creemos que van a ser moi bons, pero hai que darlle ese marxen, hai que darlle confianza, hai que estar con eles. Outra incorporación espectacular foi a de Pichi, a de Dani Varela, que é outro xogador que é rapidísimo, ten 19 anos, bueno, creo que en ese aspecto melloramos respecto ao ano pasado. Xa falando de outro dos nombres propios do mercado de fichaxes, unha aposta tamén de cara a futuro, é Rodi, que ao final é de familia daqui da Estrada, pero non ten nada que ver co seu fichaje, ni moito menos. É un xogador que ven da canteira de División do Honor do Compos, unha das mellores etapas juveniles da historia do Compos, onde el acumulou moitos minutos. Quero que me definas un pouco un xogador que ao final é unha aposta personal. Pois calidad a último pase. Bueno, ca baixa de Brais Calvo perdíamos moito eso, é un xogador desde o banquillo, o ese media punta clásico e demais, e con Rodri, pois gañamos calidade. É outro caso parecido ao de Dani Varela, o de Ian, o de Delgado, o de tal, é un xogador de 19 anos.
aínda ten, bueno, que dar pasos hacia diante, non teñen 22, 23 anos, que son, aínda que sexen son 23, están máis feitos. Bueno, hai que darlle confianza, hai que darlle minutos, hai que apostar por el, que o debemos facer. El tamén ten que adaptarse á categoría, que é complexa, porque é un mundo completamente diferente, pero bueno, moi contentos. Xa ahora meténdonos no que foi a pretempada, sí que é certo que ao final onde o club máis lle costou, como ven a ser nos últimos anos, é de cara ao gol. Un xogo moi bonito, e todo o mundo que o equipo vese que sabe o que xoga, pero que o gol sempre é o detalle. Bueno, a ver, é certo que nós generamos moitas ocasións de gol, eu creo que se remarca un pouco máis ese falta de gol, pero non diría que o equipo ten falta de gol, porque colles os números do ano pasado debemos de ser o segundo, terceiro máximo goleador da Liga. Bueno, o importante é xenerar as ocasións, e xenerar cuantas máis mellor. Eu creo que foi algo que aparte fixemos en todos os partidos, e sobre todo destacar Pontevedra, Fabril, o outro día contra Bergantiños, que foi a velo sabe o que realmente pasou. Bueno, estamos ben, eu creo que estamos nunha boa línea nese aspecto. Xa falando máis da pretempada, califícanos de 1 ao 10 como foi para ti a pretempada a nivel global do equipo. Bueno, pois na última semana que se lesionaron Delgado e Padín e Pedrosa ten unhas molestias, pois foi un lunar. Esa é a realidade. O que queríamos, ademais diso, que ían chegaran a primeira xornada de Liga con máis entrenamientos e tendo máis mecanismos, pero evidentemente se faz fichaxes o 20 de agosto, pois eso nótalo. Bueno, pois la calificaría con un 6, pero o motivo de que sexa un 6 non foi ningún dos resultados, simplemente ese que oxalá non houbera ninguna lesión e que eles tuveran un pouco máis de tempo para adaptarse. Que lle espera o Estradense este ano? Porque claro, tras quedar subcampeóns de Liga, tendo unha das mellor clasificación histórica do club, co máximo puntuaje, as expectativas son altas a este club. Que é para ti a día de hoxe este Estradense? Bueno, que queremos ir dando pasos para diante. Queremos profesionalizar máis o club, buscar as cousas que mellorar respecto ao ano pasado. É certo que un segundo posto pois é moi complicado repetilo, porque bueno, a realidade é que debemos ser o 7º, 8º presuposto da Liga, como ano pasado, e hai que facer as cousas moi ben para ti pasarlle na clasificación a un Arosa ou un Compostela que te triplican ou quintuplican un presuposto. Pero imos intentalo. O noso objetivo é gañar todos os partidos. Intentamos ser o máis ambiciosos posibles, vamos a intentar desde a primeira xornada ir a gañar todos os partidos, vamos a intentar gañar na Lomba, gañar en San Lazo, non vamos a ir a especular a ningún lado, vamos a ir con a nosa aposta, unha aposta arriesgada, pero bueno, eu creo que o ano pasado saiu ben, este ano hai que confiar nela. Queremos empezar ben, sobre todo para enganchar a xente ten que estar con nós, o xogador bueno, estuvo moi contento o ano pasado e vamos a intentar por todos os medios, é moi difícil repetir o do ano pasado, que creo que empezamos con 8 vitorias ou con 7 vitorias, pero queremos empezar ben para enganchar a xente e creo que é moi importante estas primeiras 5 ou 6 xornadas empezar ben. Se non, pois habrá que pedir a afición que faga un esforzo máis, que nos anime igualmente, que este con nós. Xa para rematar, falando do encontro desta semana, visita o Boiro, visita o noso Boiro, o ano pasado foi ao revés, este ano toca que veñan eles aquí. Equipo que se reforzou moi ben, equipo que ven dun ano de primeiro ano de categoría despois de ascender, este ano mantuvo moito do seu equipo e fixo moi bons reforzos. Un equipo moi complicado da categoría. Sí, é un equipo que ten un presuposto alto, é un equipo que firmou ben, estou de acordo, é un equipo que, bueno, que aparte firmou todo o que se identifica co seu entrenador, con Tizón, deixaronlle manga ancha para firmar, que eso está moi ben. Bueno, é un equipo, un rival duro, un rival complicado, eu creo que vai ser un rival que vai estar da mitad alta para arriba seguro. Este ano non vai ser como o ano pasado, que estuveron, bueno, fases do campeonato luchando por non descender. Bueno, é un moi bo rival. Vai vir aquí, vai ver xente de Boiro, bueno, vai ser un encontro moi bonito, que gano mellor, a disfrutar dun fin de semana da terceira galega. Moitas gracias. A vos.